Ábrese este solene acto académico de inauguración do curso académico 2024-2025 na Universidade de Santiago de Compostela. Ten a palabra dona Dulce María García Mella, secretaria xeral da Universidade, que procederá a dar lectura á memoria do curso académico 2023-2024. Señor reitor magnífico, vicerreitoras, vicerreitores, xerente, autoridades, claustro de profesoras e profesores, persoal técnico de xestión e de administración e servizos, estudantes, señoras e señores. Iniciamos este acto solemne de apertura de curso dando conta, como é costume, das principais actuacións levadas a cabo na nosa universidade ao longo do curso 2023-2024 nun contexto de adaptación á Lei Orgánica do Sistema Universitario, conocida como LOSU, co inicio dos traballos de revisión dos estatutos e a constitución da Comisión de Desenvolvemento Estatutario e coa adecuación das condicións de contratación do profesorado. Tendo en conta que no pasado mes de maio o reitor presentou no claustro o informe de xestión, referireime únicamente ás actuacións máis salientables do último curso, agrupadas como en ocasións anteriores en 6 bloques. Ensino e aprendizaxe. Procede facer referencia, en primeiro lugar, ás actualizacións normativas realizadas neste ámbito. Modificouse o Regulamento de Titulacións Oficiais de Grau e Máster Universitario do procedimento de aseguramento da súa calidade. Aprobouse un novo Regulamento de Estudos de Doutoramento adaptado á normativa estatal e adecuouse o Regulamento de Réxime Interno da EDIUS ao novo contexto normativo. En relación coas titulacións oficiais, ultimáronse os traballos para a implantación de 5 novos másteres, modificáronse as memorias de verificación de 82 títulos de grau e máster universitario para adaptalas ao Real Decreto 822/2021 e adecuouse un elevado número de programas de doutoramento aos cambios normativos e ás indicacións da ACSU. É preciso destacar tamén a renovación da acreditación de 9 títulos de grau e 4 de máster, entre eles a do máster Erasmus Mundus en Lexicografía, que a USC coordinará a partir deste curso, a concesión do selo de excelencia a calidade académica ao grau en veterinaria e aos másteres universitarios en Enxeñaría Química e Bioprocesos e en Química Orgánica e a renovación da certificación da implantación de sistemas de garantía de calidade de 4 centros máis. Nos estudos de doutoramento, procede salientar a ampliación da oferta de actividades formativas de carácter transversal, a sinatura de 9 convenios para o desenvolvemento de doutoramentos industriais e a suscripción de 14 convenios internacionais de cotutela. O pasado curso defendéronse na nosa universidade preto de 300 teses de doutoramento. No que respecta á oferta de estudos propios, organizáronse 86 cursos nas distintas modalidades, maioritariamente nas áreas de Ciencias Sociais e Xurídicas e Ciencias da Saúde. A esta oferta hai que engadir as actividades do Programa Universitario de Maiores cuarto ciclo. No eido da organización académica, procede destacar a adaptación da normativa de planificación académica a LOSU, a ampliación do recoñecemento no POD da impartición de docencia en galego, a convocatoria da terceira edición do Programa Campus Rural 2024 e, derivada da obriga de cotizar polas prácticas académicas externas, a adaptación dos convenios e modelos tipo vixentes. Estableceuse tamén un código de boas prácticas para a docencia híbrida e virtual na USC. Investigación e transferencia. Durante o curso 2023-2024 seguiuse apostando pola creación de programas propios de investigación coa incorporación de 13 máis. Respecto da captación de talento científico e investigador, en 2023 incorporáronse 191 investigadores e investigadoras pre- e postdoutorais a través de programas de recursos humanos. A USC acadou financiamento para máis de 200 proxectos de investigación por un importe de 35,56 millóns de euros, un 42% en convocatorias internacionais.
No marco do 6º Programa de Cooperación Internacional Transfronteiriza, acadáronse 13 proxectos, 2 coordinados pola USC. Recibíronse tamén 3 axudas do Consello Europeo de Investigación, conseguíronse recursos para 2 proxectos do Consello Europeo de Innovación e en convocatorias públicas de ámbito nacional acadouse un financiamento de algo máis de 15 millóns de euros para 121 proxectos. Na convocatoria do Programa de Consolidación e Estruturación de Unidades de Investigación Competitiva do ano 2023 obtiveron axuda 23 grupos de investigación, 13 como grupo de referencia competitiva e 10 como grupo con potencial de crecemento. Por contratos e convenios de I+D, captáronse preto de 14 millóns de euros, destacando varios convenios con financiamento procedente do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Na liña de consolidación de centros e institutos de investigación, completouse a reformulación do Instituto de Acuicultura, denominado actualmente Instituto de Investigación do Medio Acuático para unha Saúde Global, que incorpora áreas de investigación do anterior Instituto de Análises Químicas e Biolóxicas, e finalizáronse os procesos de creación dos institutos de Psicoloxía e de Humanidades. Compre salientar tamén a acreditación dos 5 centros singulares da USC como centros de excelencia da rede CIGUS e a consecución de novo da acreditación María de Maeztu polo IFAE. As unidades científico-técnicas da área de infraestructuras de investigación que renovaron a certificación no sistema de xestión de calidade conforme a norma ISO xestionaron arredor de 6.000 peticións de servizos. No eido da transferencia e valorización de coñecemento tramitáronse 74 novos expedientes de patentes e 36 de extensións internacionais. Conseguiuse financiamento para 2 novos proxectos de valorización da convocatoria Ignicia e constituíronse 2 novas empresas baseadas en coñecemento. Salienta tamén o éxito do programa Icarus, con máis de 60 participantes. No pasado curso tamén se crearon as cátedras institucionais Rosalía de Castro, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Carballo Calero, Saúde Ambiental e a cátedra Televés de Microelectrónica. Da actividade de edicións USC destacan a publicación de 16 libros impresos e 9 digitais e de 34 volumes no portal digital das revistas da USC, o selo de calidade FECIT da Revista Galega de Economía e a renovación da certificación segundo norma ISO do selo de calidade USC Editora. Internacionalización. O fito máis salientable neste ámbito durante o pasado curso foi a aprobación do Plan de Internacionalización da USC 2024-2026, que con 37 accións articuladas en 5 grandes liñas estratéxicas presenta a internacionalización como estrategia de carácter transversal e elemento intrínseco da identidade da nosa universidade. No eido da mobilidade, cabe salientar a posta en marcha de novas modalidades como os Blended Intensive Programs e a captación de preto de 3,4 millóns de euros nas convocatorias dos programas Erasmus+, KA 131 e KA 171. Por outra banda, continuou o proceso de integración na Alianza de Universidades Europeas UNIWEL, a Universidade Europea do Benestar. En novembro de 2023 deu comezo o proxecto Erasmus Plus UNIWEL Web cunha subvención de 14,4 millóns de euros, no que a USC lidera o paquete 8 sobre investigación, innovación e emprendemento responsables. Tamén tiveron lugar en Santiago as 21ª xornadas da sectorial de CRUE Internacionalización e Cooperación, organizadas pola USC conxuntamente coas universidades da Coruña e de Vigo. O firme compromiso coa cooperación internacional reflectiuse principalmente no programa de axudas a persoas refuxiadas ou con estatuto de protección temporal, que coa colaboración do Consello Social permitiu dotar 10 axudas para que estudantes procedentes de zonas en conflito puidesen continuar a súa formación na nosa universidade. Extensión universitaria e compromiso social. No que respecta á oferta cultural, cabe destacar a celebración da segunda edición das Xornadas de Benvida, con concertos, actividades deportivas e presentación dos servizos da USC ao estudantado e a consolidación da publicación anticipada da programación cultural a través das marcas Primavera Cultural e Outono Cultural. Desenvolvéronse tamén os programas de concertos emerxentes de faíscas culturais con actividades en 16 dos 25 centros docentes e da Universidade de Verán.
No eido do deporte, as actividades desenvolvidas chegaron a preto de 7.500 persoas, máis do 70% da comunidade universitaria. Cabe salientar a oferta de 29 actividades dirixidas á organización do Campeonato Galego de Natación, no que a USC se proclamou campioa, e do de vela, no que acadou a segunda posición, así como a participación en 16 campeonatos de España universitarios nos que conseguiu 8 medallas. No ámbito do deporte federado, a sección deportiva atendeu a 207 deportistas. O pasado curso, a USC ofertou 1.157 prazas de aloxamento no sistema universitario de residencias, contribuindo un ano máis á igualdade de oportunidades do noso estudantado. Polo que respecta ás axudas a estudantes, cabe salientar a convocatoria con fondos propios de axudas á manutención do estudantado en cafeterías e comedores universitarios, así como a tramitación de máis de 12.500 solicitudes de bolsas do Ministerio. No eido da participación e inclusión universitaria, rexistráronse máis de 3.000 persoas en programas de voluntariado e aprendizaxe servizo e deseñáronse adaptacións curriculares para máis de 200 estudantes con discapacidade ou necesidades específicas de apoio educativo. Entre as actividades orientadas a favorecer a inserción laboral das persoas egresadas, destacan a celebración da segunda edición da Feira Virtual de Emprego e as máis de 350 ofertas de traballo canalizadas a través da plataforma de emprego. Procede mencionar finalmente a certificación da Memoria de Responsabilidade Social da USC do período 2021-22 segundo as directrices do Global Reporting Initiative Standard. Organización e xestión de recursos. A USC desenvolve as súas funcións por medio de órganos de goberno responsables da toma de decisións e de áreas, servizos e outras unidades que se encargan da súa execución. Respecto dos órganos xerais de goberno, o claustro universitario reuniuse 2 veces o pasado curso, ambas en sesión ordinaria. Na primeira delas, aprobáronse o límite de gasto non financeiro e as liñas xerais do orzamento de 2024. E na segunda, o reitor presentou o informe de xestión e o valedor da comunidade universitaria o seu informe anual. Tamén se aprobou nesta sesión o Plan de Accións de Normalización Lingüística 2024-2026. O Consello de Goberno reuniuse ao longo do curso en 13 sesións, 10 ordinarias e 3 extraordinarias. Ademais dos acordos que se mencionan noutros apartados, cabe salientar a aprobación dun novo regulamento de selección de profesorado, do regulamento de mobilidade de PAS funcionario e dunha nova versión da Política de Seguridade da Información da USC. O Consello Social contribuiu tamén á acción de goberno coa realización de 8 sesións plenarias. Polo que se refire aos ámbitos de actuación transversal, é preciso mencionar o inicio da actividade da Comisión de Convivencia tras a súa constitución en xullo de 2023. En igualdade de xénero, reforzáronse as accións para dar a coñecer entre a comunidade universitaria as medidas de protección contra o acoso sexual e por razón de sexo, orientación sexual e identidade de xénero, e iniciouse a reforma do protocolo correspondente para a súa adecuación á normativa de convivencia. Destacan tamén a elaboración do informe da fenda salarial na USC e unha nova edición dos premios de perspectiva de xénero na docencia e na investigación. No que atinxe a normalización lingüística, as actividades máis salientables foron a elaboración do Plan de Accións de Normalización Lingüística e a publicación de 12 novos esenciais e 31 unidades didácticas. Tamén se convocaron o Premio Porteiro Garea e os Premios á Calidade Lingüística de Traballos Académicos. Da actividade da Biblioteca Universitaria destacan o notable incremento en cantidade e calidade de doazóns e depósitos recibidos, a incorporación ao repositorio Minerva dunha colección de 50 manuscritos do Fondo Documental Valladares Núñez e a agregación ao portal de investigación da versión beta dunha nova sección. O máis salientable da actividade do Arquivo Histórico Universitario foi a migración de datos e imaxes que porá fin este mesmo mes a integración no repositorio Galiciana, a posta en funcionamento da aplicación Arcus para a xestión de usuarios e consulta de documentación e na súa función de arquivo administrativo a xestión da eliminación certificada de 9 series documentais. En relación coa xestión documental, iniciáronse os traballos para tratar de normalizar a organización da documentación electrónica na intranet, así como a conformación dos expedientes dixitais e o seu arquivado nas unidades administrativas. No ámbito de xestión académica,
Cabe destacar a modificación dos criterios de admisión nos estudos de grao por cambio de universidade ou estudos universitarios, as modificacións do regulamento de matrícula, elaboración e defensa dos traballos fin de grao e fin de máster e da normativa sobre permanencia e a aprobación do regulamento en materia de recoñecemento e transferencia de créditos, ademais da implementación do procedimento para a xestión das altas e cotizacións á Seguridade Social pola realización de prácticas académicas externas. Con respecto á xestión da investigación, iniciouse un proceso de descentralización nos centros pertencentes á rede CIGUS e no IBADER. Tamén se convocaron axudas propias para o financiamento de proxectos, mobilidade e infraestructuras de investigación. No eido económico, a USC liquidou o orzamento do ano 2023 con superávit non financeiro de 8,52 millóns de euros. En 2024 conta cun orzamento de algo máis de 314 millóns, un 9,24% máis que no ano anterior. Procede salientar neste ámbito o importante volume de contratación pública, con máis de 36 millóns de euros axudicados en 67 licitacións. A relación da nosa universidade con outras institucións e entidades concretouse nuns 400 convenios de colaboración, 78 deles internacionais e 29 protocolos xerais de actuación en distintas materias, ademais dos 640 convenios de cooperación educativa para a realización de prácticas académicas. No ámbito xurídico, destacan os trámites procesuais dos preto de 100 xuizos nos que recaiu sentenza o pasado curso e o apoio na resolución de máis de 70 recursos administrativos. Pola súa parte, a Oficina de Análisis de Reclamacións tramitou preto de 150 recursos e 175 queixas e suxestións relacionados co eido académico. Polo que respecta á seguridade da información, a nosa universidade conseguiu de novo a certificación no Esquema Nacional de Seguridade para os 6 sistemas presentados. Tamén creou a Oficina de Apoio ao Comité de Seguridade da Información. En materia de protección de datos persoais, aprobouse o réxime xurídico do delegado ou delegada de protección de datos e organizáronse as terceiras xornadas de protección de datos de universidades españolas en colaboración co correspondente grupo de traballo da CRUE que coordina a USC. No ámbito da comunicación, continuou a mellora dos procesos de comunicación externa e interna, debendo salientar a consolidación da nova páxina web institucional, da intranet e da cartelería digital. Para finalizar este bloque, procede mencionar as principais actividades desenvolvidas no marco de Campus Terra, máis de 15 accións dedicadas á captación de alumnado e convocatoria de 27 bolsas de iniciación á investigación e de 10 proxectos colaborativos. Salienta tamén a posición acadada este ano no programa Explorer. Comunidade universitaria. Inicio este último bloque dedicado ás persoas co colectivo do estudantado, parte integrante da comunidade e a vez principal destinatario dos nosos servizos. A USC contou no curso 2023-24 con 20.178 estudantes de grao, 2.246 de máster e 2.626 de doutoramento, o 62% mulleres. A eles hai que engadir 835 de programas de mobilidade entrante, convenios bilaterais e 65 de estadías de doutoramento procedentes de diversos países. Cabe salientar que iniciaron os seus estudos de grao algo máis do 3% de estudantes que no curso anterior e que no doutoramento un 35% do estudantado era estranxeiro. Para propiciar a captación de estudantado de novo ingreso en estudos de grao, o programa A Ponte entre o ensino medio e a USC organizou, entre outras actividades, os encontros na zona USC Camiña e o acto de recoñecemento aos mellores expedientes de formación profesional. A nosa universidade acolleu tamén 1.071 persoas en estudos propios, o 57% mulleres, e preto de 3.000 nos distintos programas do cuarto ciclo. Polo que se refire ao cadro de persoal, a USC desenvolveu a súa actividade no pasado curso con 4.760 efectivos, superando o número de mulleres ao de homes por primeira vez na súa historia.
O colectivo de persoal docente e investigador contaba a finais de curso con 2.185 efectivos, un 45% mulleres, producíndose neste período 44 xubilacións. As actuacións desenvolvidas neste ámbito teñen o seu punto de partida nas bases para a elaboración da planificación de PDI 2024, nas que se definiron as liñas xerais de actuación sobre incorporación de novos efectivos, estabilización de profesorado e persoal investigador e promoción de profesorado acreditado para corpos docentes, contemplando como obxectivo a adecuación das distintas figuras de profesorado a establecido na LOSU. En desenvolvemento destas bases, o Consello de Goberno aprobou a planificación de profesorado 2024 que se concretou na creación de 53 prazas de profesorado axudante doutor, 70 de profesorado permanente laboral, 48 de profesorado titular de universidade e 43 de catedrático ou catedrática de universidade. A elas hai que engadir 12 novas prazas de profesorado asociado de Ciencias da Saúde en virtude dos acordos adoptados na Comisión Mixta USC-Sergas e a sustitución das prazas de profesorado asociado creadas ao abeiro da LOU por prazas de profesorado asociado adaptadas ás condicións da LOSU. Neste momento están xa resoltas as convocatorias de profesorado non permanente, incluídas a de profesorado emérito e a de persoal investigador ad honorem, e en execución as demais convocatorias. Así mesmo, incorporáronse á USC como doutores honoris causa as profesores Marta Nussbaum e Claire Cheny e os profesores Michael Keating e Francesco Tonucci. O colectivo de persoal técnico de xestión e de administración e servizos contou no pasado curso con 1.270 efectivos, un 58% mulleres. Producíronse 28 baixas por xubilación. Cabe salientar a aprobación dun novo plan de persoal técnico de xestión e de administración e servizos 2024-2025, a finalización da maioría dos procesos de estabilización e a convocatoria de procesos de selección para cubrir 198 prazas e de provisión definitiva de 170 postos. Ao remate do curso formaban parte do colectivo de persoal contratado para actividades de investigación 1.305 persoas, entre persoal investigador e de apoio á investigación, algo máis da metade mulleres. Merecen ser destacadas a finalización do proceso extraordinario de estabilización de 113 prazas de persoal empregado investigador e a mellora das súas condicións retributivas. É preciso facer referencia tamén ás principais actividades de formación de persoal desenvolvidas ao longo do curso. Constituíuse o Consello Asesor de Formación de Persoal e puxéronse en marcha o primeiro programa de formación de acollida para o novo PDI e o itinerario en transformación digital. No marco do proxecto XOC, licitouse o Servizo de Virtualización de Contidos e publicouse a primeira convocatoria de proxectos de creación de contidos digitais para a docencia e a investigación. Antes de poñer fin a esta memoria, merecen un recordo as persoas que pertenceron á comunidade universitaria e faleceron o pasado curso, en particular as que estaban en activo: María Lucía Iglesias da Cuña, Alejandro Ballesteros Ron, Xosé Carlos Macía Arce, Francisco Javier Serrano Alonso, María Belén López Meirama e Arnau Brosa Gonzalo. Remato xa agradecendo un ano máis á comunidade universitaria a súa implicación no que facer diario e as súas aportacións aos logros da nosa universidade. Seguimos tendo por diante desafíos importantes como o relevo xeracional, a intensificación do uso da intelixencia artificial ou a necesaria adaptación á lei orgánica do sistema universitario. Estou segura de que entre todas e entre todos conseguiremos afrontalos con éxito, sabendo que nada é particularmente difícil cando se aborda paso a paso. Pola miña parte nada máis, moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas, secretaria xeral. Continuando coa práctica que recuperamos o curso pasado, de que o estudantado teña voz neste acto solemne de inauguración do curso académico, vai tomar agora a palabra don Andrés Couso Viana, presidente do Consello do Estudantado.
señor reitor magnífico, señores e señoras vicerreitoras, señora secretaria xeral, señor xerente, autoridades, membros do persoal docente investigador, membros do persoal técnico de xestión, administración e servizos, compañeiras do estudantado, estimada comunidade. Sinto enorme honra de poder estar hoxe aquí representando o estudantado da miña universidade. Sinto tamén o deber de agradecer a todas as persoas que tanto confiaron en min e tanto me apoiaron para estar hoxe aquí. Hai un ano, meu querida Emi pronunciaba un emotivo discurso despois de 90 anos sen a voz do estudantado neste acto. Agora, xa podemos decir que a participación do estudantado no acto de apertura de curso veu para quedarse e isto debe ser un orgullo para todas nós. Hoxe, ao iniciar un novo curso, é un momento ideal para reflexionar sobre a situación na que nos atopamos como estudantes e para pôr en riba da mesa os desafíos aos que nos enfrontamos. Ao longo destes anos ficaron en evidencia diversos aspectos fundamentais que representan barreiras significativas para moitas de nós, especialmente para aquelas máis vulnerables. A primeira barreira que me vou referir é a económica, que cada vez está máis patente á hora de acceso á universidade. As bolsas son insuficientes e para optar a elas existen uns criterios clasistas que complican verdadeiramente o acceso ás mesmas ás estudantes que máis o necesitan. Non podemos esperar nin premiar a excelencia académica sen antes garantir as condicións mínimas de benestar para todo o estudantado. A meritocracia non existe se non partimos dende a equidade. Outra ten que ver co acceso á vivenda. A maioría das vivendas nas que vive o estudantado da nosa universidade non son nin dignas nin asequibles. Son zulos por 600 euros ao mes. Supoño que moitas de vostedes comprenderán que estudar nunha habitación sen luz exterior e cunha mesa que se tambalea cada vez que intentas escribir non é doado. As residencias públicas, ademais, resultan insuficientes e teñen verdadeiras carencias. Por iso, dende este altofalante que teño xa aquí, gustaríame instar as autoridades competentes, universidade, concellos de Compostela e Lugo, e, por suposto, a Xunta de Galicia a que se comprometan con este complexo problema. O dereito á conciliación debe ser garantido. O estudantado tamén ten que conciliar. Temos familia que coidar, nais e pais enfermas, avós e avoas que precisan atención, compañeiras de piso, amizades. A día de hoxe, a dispensa na nosa universidade no canto de facilitar a formación a persoas que estudan e traballan ao mesmo tempo ofrecendo alternativas, complícana. A dispensa estáse a resumir en moitos centros en exames finais con preguntas adicionais para as persoas que a tiveron, no canto de ofertar recursos extras que lles permitan complementar a súa formación. Debemos falar do que pode que sexa un dos maiores problemas sanitarios que existe a día de hoxe entre a mocidade, a saúde mental. No 2023, máis do 60% de mozos e mozas revelaron que tiveron algún problema de saúde mental. No 2017, case o 70% manifestaba que non tiveran ningún problema deste tipo. Porén, é frecuente caer no erro de darlle un enfoque individualizado, mais é necesario achegarnos á causa de por que hai tantas mozas e mozos con ansiedade, depresión e outras patoloxías. Non é suficiente con aumentar os recursos nos gabinetes de atención psicopedagóxica, que tamén temos que dotar os nosos estudantes de suficiente estabilidade para que poidan vivir e estudar en condicións saudables. E para isto, bolsas suficientes e sen criterios de adxudicación inxustos que xeran medo e ansiedade por non poder continuar na universidade, vivenda digna e de calidade e permitir tamén a conciliación do estudantado coa súa vida fora da universidade. Tamén é esencial garantir unhas instalacións dignas para toda a comunidade universitaria. Quero destacar o preocupante caso da Facultade de Farmacia que leva dende 2016 cunha situación altamente preocupante. O conxunto destas barreiras e máis que existen complican enormemente o acceso e o progreso do estudantado na universidade. Non obstante, se entendemos a universidade dende o punto de vista da internacionalización,
da cooperación entre as universidades das distintas partes do mundo para a transmisión do coñecemento, non podemos esquecernos de que noutras universidades hai estudantes e persoas con estas barreiras e outras moito peores que directamente imposibilitan o acceso á universidade e, por suposto, e mesmo o dereito á vida. Claro exemplo é o que está a acontecer co pobo palestino. Israel asasinou e asasina estudantes, profesores e mesmo reitores de universidades gazatíes. Destruiu 13 universidades na franxa de Gaza, entre elas a Universidade Al-Azhar e a Universidade Islámica. Segundo a UNRWA, máis de 630.000 estudantes non regresarán este curso ás aulas de institutos e universidades polo xenocidio. Segundo as autoridades palestinas, foi confirmada a morte de máis dun centenar de científicas, investigadoras e profesoras universitarias. Por isto, penso que debemos recoñecer a loita estudantil que está a exixir nas universidades de todo o planeta o alto a fogo en Gaza, co fin de chegar a solucións diplomáticas que recoñezan o Estado palestino. Isto tamén é internacionalización. Gustaríame finalizar o meu discurso reflexionando sobre a perigosa tendencia cara ao individualismo e a despolitización da poboación que asola a nosa democracia. É extremadamente perigoso que nos apartemos do colectivo e obviemos a importancia de vivir en comunidade. Ao fin e ao cabo, somos animais e somos de manada. É por isto que a USC debe asegurar que o paso do estudantado pola mesma sexa moito máis que a obtención dun simple título. Así pois, todos os esforzos que se están a facer e máis que se fagan en fomento da cultura, da creación de espacios de convivencia e espazos de formación extraacadémica dentro da universidade e, por suposto, en colaboración cos concellos, son máis que necesarios para crear unha universidade e unha cidade da que todas sexamos partícipes. Remato tendendo a man dende o Consello Estudantado como máximo órgano de representación estudantil a toda a comunidade para conseguir unha universidade pública, digna e de calidade. Moitas gracias. Moitas grazas por trasladarnos de forma reflexiva e caída as inquedanzas e os problemas que detecto o noso estudantado. Moitas grazas. Escoitamos unha peza musical.
da Universidade de Santiago de Compostela, que son os que poñen a música neste acto. Ten agora a palabra o profesor don Antonio Rodríguez Núñez, catedrático de Enfermería, que impartirá a lección maxistral Humanización dos cuidados intensivos. Excelentísimo señor rector, autoridades, compañeiras e compañeiros da Universidade, amigas e amigos, señoras e señores. Para min é un gran honor e unha satisfacción ter sido convidado a poñer a voz da Facultade de Enfermería neste acto inaugural do curso académico 2024-2025. É un honor porque considero que a Facultade de Enfermería leva tempo traballando de forma moi calada, con poucos recursos e facendo grandes aportacións a esta universidade que non sempre son coñecidas. É un motivo de satisfacción, por outro lado, por o tema que escollín, que considero de grande relevancia non só para os profesionais sanitarios, sino para toda a comunidade, e no que penso que a nosa universidade ten que e debe facer aportacións importantes. Imos falar da humanización dos cuidados e dos cuidados intensivos, dado que eu, como pediatra, levo toda a miña laboral precisamente atendendo aos nenos críticamente enfermos, eses nenos que precisan cuidados paliativos ao final da súa vida. Decimos que a humanización dos cuidados é algo que debemos falar. Por qué? Porque, aínda que históricamente entendemos que tanto os médicos como as enfermeras, aí ven ustedes a Florence Nightingale, que non só é unha pionera no ámbito da enfermería, sino nos cuidados intensivos, parece que esa virtude da humanidade, de cuidar con humanidade, é algo innato, algo que se supón. A realidade non é tanto así. E parece que nos últimos anos o tema está desaparecendo. Por qué? Porque os avances na medicina teñen sido dunha característica tan exponencial, onde a tecnoloxía que hoxe dispoñemos é realmente extraordinaria. Podemos manter a pacientes en condicións que antes eran insospeitadas, soportando funcións vitais, pero onde está o paciente? Parece que detrás desa cama debe haber alguén. Os cuidados intensivos non o son, se non son humanizados. E cando todos pensábamos que íbamos a ser sempre felices, veo a pandemia, e na pandemia os cuidados intensivos puxéronse de manifesto. Antes prácticamente non existían, eran sitios relegados nas esquinas dos hospitais. As palabras que poño aí, seguro que todos os que estamos aquí, algunha delas as vivenciamos, ben fora directamente ou de forma vicaria. Fomos evidentes da nosa vulnerabilidade, do fráxiles que somos, do illamento que supón unha situación grave con risco de contagio, da incomunicación e os problemas que iso leva a cabo, as angurias, os medos e moitas máis cousas. Por lo tanto, debemos pasar de ese paciente co que estábamos moi contentos de traballar e para él traballar como un obxecto de nosas probas diagnósticas, dos nosos tratamentos, ao que lle damos unha información limitada porque non entende o que lle temos que explicar, o que sometemos a procesos de investigación, o que son os nosos obxectos de enseñanza para os alumnos, ou mesmo procesos administrativos. E temos que pasar aos pacientes e ás familias suxeitos de cuidados verdadeiramente centrados neles, tendo en conta os seus valores, tendo en conta a importancia da información que damos para que podan participar na toma de decisións compartidas e ser os suxetos de investigacións respetuosas, pero tendo en conta tamén o seu entorno e a necesidade que teñen e que temos as persoas
de acompañamento. Polo tanto, que entendemos por humanizar? Quen é para que quen son os cuidados? Falo de cuidados intensivos, pero podemos quitar esa palabra e falar cuidados en xeral. Pois, trátase de cuidar a ese paciente non como un paciente, sino como unha persoa que ten dignidade. Por suposto que temos que facer coa maior corrección científica, pero incorporando aspectos como a comunicación, a empatía, algo que desde o punto de vista profesional e ético non é algo voluntario, é un requisito como profesionais. Pero tamén é importante poñer en riba da mesa a calidade desta humanización. Non nos vale unha humanización improvisada ao meu xeito ou de forma artística. Temos que facelo segundo criterios de calidade. En ese sentido, tanto nos cuidados intensivos de adultos como nos pediátricos, no noso país e en outros países, se teñen posto en marcha estrategias que se chaman de humanización de cuidados intensivos, UCI con H, que plantean unha serie de liñas guía que nos están orientando e nos están animando a facer as cousas ben, non só nun aspecto, sino unha serie deles que vamos a repasar de forma somera. A primeira liña, e a máis importante, é que os cuidados para ser humanos teñen que estar centrados no benestar do paciente e a súa familia. E que é iso de benestar? Pois hai múltiples facetas. Poño algúns exemplos de cousas que facemos na nosa unidade e que reflexan como podemos mellorar os cuidados. Un exemplo sencillo pode ser, como ven aquí, os cuidados do dolor. O dolor é algo que se pode evitar, na maior parte dos casos, que en moitos casos se pode evitar con dispositivos tecnolóxicos, como ven aí, os dispositivos que utilizamos habitualmente na nosa unidade, analxesia controlada por o propio paciente, pero tamén con a axuda de procedimentos non farmacolóxicos, como son os dispositivos de realidade virtual, que están disponibles e que se poden utilizar. Outro elemento fundamental do benestar para cualquier persona que está en un hospital é que podamos manter o ritmo circadiano día-noite, que teñan relación coa luz, a poder ser solar, e que de noite non nos estemos molestando con luces agresivas nin con ruidos. É fundamental que esos aspectos se teñan en conta para conseguir o benestar do paciente. E tamén hai que ter en conta aspectos psíquicos, a parte do acompañamento, a parte de evitar estímulos que dan lugar a trastornos como a ansiedade ou delirio, están estes estímulos psicolóxicos positivos, como son a neuroestimulación día a día en pacientes que antes non pensábamos que non se podía facer nada porque estaban con un respirador, ou ben os proxectos que levamos implantados en moitos hospitales, e no noso en concreto, o proxecto Boas Vibras, coa nosa obra social de pediatría e coa colaboración de Rodrigo Romaní, que son sesións de música con arpa que se repiten secuencialmente en esos pacientes. Estamos vendo que realmente teñen un efecto moi positivo sobre o seu benestar. Pero tamén hai que ter en conta os componentes iatros. Os profesionales causamos disconfort, causamos malestar. A veces, querendo facer as cousas ben, facemos demasiadas cousas. E un exemplo que se está reconhecendo en todo o mundo é que debemos pensar sabiamente, ou en sentidiño, o movimento Choosing Wisely, ou en España se ten traducido como recomendacións de non facer. Que quer decir? Que hai situacións en donde hai que evitar cousas que posiblemente sean pouco útiles, exceso de medicación, ter demasiado sedados os pacientes, non obstinarse en poñer máis e máis tratamentos cando a morte é inevitable, a realización de informacións non improvisadas, de forma que non fagamos unha información en cualquier sitio nos corredores ou á vista de todo o mundo. Outro seguinte, por lo tanto, un punto seguinte destas líneas é precisamente a comunicación. E estamos falando de comunicación cos pacientes, estamos falando de comunicación cos familiares, pero logo veremos que é importante tamén a comunicación entre profesionales. Esta é a realidade hoxe en día. A silla de Marañón non se está utilizando para sentarse frente ao paciente. Se está utilizando por médicos e por enfermeras para sentarse diante dunha pantalla donde non hai pacientes, hai datos, números de pacientes. E entonces, a realidade nos está superando. En este momento, sistemas de inteligencia artificial bastante simples teñen demostrado en diversos estudios científicos que son máis apreciados por os pacientes que os propios profesionais. Por qué? Porque estos protocolos estos robots, podemos decir así, están alimentados cos protocolos que nos recomendamos para informar aos pacientes con calidade, mientras que os profesionales non estamos adecuadamente preparados ou consideramos que eso non é algo relevante. E é relevante non informar do que nos consideramos que
é importante, hai que falar ao paciente do que realmente lle importa, dun modo que o entenda, e facendo partícipe das decisións e dos plans de cuidados. E iso é unha responsabilidade dos profesionales e, por certo, e por sorte, penso que a inteligencia artificial non nos vai a sustituir. E, claro, para iso temos que utilizar recursos. Os recursos tecnolóxicos tamén nos valen. Un paciente illado nunha UCI, temos posibilidade de utilizar simples pictogramas, pero tamén podemos utilizar sistemas de seguimento visual, como os que utilizamos nos nosos crónicos, dispositivos electrónicos, tablets, traductores, ou algo tan simple como cando eu que uso lentes, se algún día ingreso nunha UCI, por favor, traédeme as lentes, porque senón estou aillado. E que falar da comunicación entre profesionais? Tense observado en todo o mundo que ao menos un tercio dos erros na asistencia graves son causados, a súa causa raíz, son fallos de comunicación entre nós. E iso é algo que temos que evitar. E temos que facer sesións como as que se ve aí, unha sesión de simulación en donde simulamos erros e en donde entrenamos a traballar en equipo, para mellorar as nosas visións compartidas, para ser coherentes coas nosas propostas e as nosas decisións, e tamén a veces en situacións críticas para apoiarnos entre nós. Isto é algo que xenera humanización, comunicarse ben, porque estamos dando a ese paciente o mellor. Outra liña importante é o que chamamos portas abertas. E isto das portas abertas non é tanto por dereito dos pacientes e os seus familiares a estar xuntos, e por as súas peticións, sino porque outra vez as probas científicas nos abruman e nos dicen que nas unidades onde os pacientes están acompañados están menos tempo, están menos sedados, se van antes para casa, se curan antes. Por lo tanto, non é algo opcional, é algo necesario se queremos mellorar o pronóstico dos pacientes. Temos que pechar esas sinais de acceso restringido e temos que abrir as portas. Evidentemente, abrimos as portas dunha forma proactiva, sensibilizándonos, dándolle accesibilidade de verdad, permitindo o contacto humano, permitíndolle a participación nos cuidados e tamén, por suposto, recoñecendo o sofrimento de unha persona que está acompañando a un familiar enfermo ou moi enfermo e que ten necesidades emocionais e tamén espirituais. Seguimos, entonces, na mesma liña, xa que os pais e os familiares entran, o que temos que entender é que non entran solo como observadores ou como acompañantes, entran como participantes activos ou teñen que participar activamente nos cuidados, o que se ten chamado as familias empoderadas nos cuidados. E isto é o que les piden. Os familiares queren ser algo máis que acompañantes, queren axudar a cuidar e queren aprender a cuidar, porque un dos resultados da moderna medicina tecnificada que somos capaces de evitar a morte de moitos pacientes, pero non somos capaces de evitar que algúns deles queden con secuelas ou que queden con necesidade de soporte tecnolóxico para toda a vida e que esos pacientes van a irse a súa casa. E teñen que ser os seus pais os que fagan os procedimentos e que nos teñen demostrado que son capaces de aprender. Non só son capaces de aprender, sino que os pais son capaces de enseñar. E esta iniciativa que nos temos, que se chama Escola de Pais ou de Familias de Nenos con Cuidados Paliativos, o que consiste en que uns pais, en este caso Andrés e Marta, os pais de Pablo, pois teñen feito unha serie de tutoriais en forma de vídeo en donde eles enseñan a outros pais a facer técnicas que cualquier persona pode pensar que son moi difíciles. Cando un médico ou unha enfermera ensina unha técnica, os pais nos dicen, bueno, por eso, claro, como explícame un técnico, eso eu non vou ser capaz de facer. Pois non, nós queremos que sea unha formación entre pares para que eles mesmos se den conta e se animen a poder aprender a facer eso. Isto é algo que nos levamos un tempo facendo e, curiosamente, pois, bueno, sabemos que na Universidade de Stanford fai pouco abriron un programa precisamente en esta mesma liña. Seguimos dando pasos, e un paso quizá que é o que máis coñecido a nivel dos medios de comunicación, porque, bueno, un pouco, pues, foi amable, ¿no? Pues o tema dos espazos humanizados, ¿no? Todos sabemos que estar en unha unidade como esa da nosa Hospital Xeral de Galicia fai 40 anos, que era totalmente árida, inhóspita, chea de cables, pues, bueno, non era o mellor, e todos pensamos que a nosa unidade actual pues, está moito mellor, pues, eso, deseñada, decorada, con dispositivos, e é moito máis amable. E, por suposto, temos que facer que os sistemas en donde atendamos estes pacientes, os cubículos, sean adecuados e permitan que estén de forma
de forma práctica efectiva aos pais toda a noite ou todo o día e que teñan visión de luz natural con espacios o máis agradables posibles. E mesmo, tendo en conta que os pacientes que están na UCI cada vez máis teñen dispositivos que son portátiles, hai un movimento tamén internacional que se chaman os movimentos de movilización precoz e mesmo paseos que curan. O movimento de movilización precoz, aí na dereita se ve o programa PICU Up do Hospital Johns Hopkins de Baltimore, que é moi novedoso en Estados Unidos en este momento, ou da Sociedade Americana de Intensivos que se chama Liberación da UCI, IQ Liberation. Curiosamente, e permítame esta licencia, fai máis de 30 anos, cando eu empezaba a traballar co profesor José María Martínón, aquí presente, que me mostrou con feitos e a súa conducta o importante que é humanizar os cuidados intensivos, cando tivemos a tola idea, el se acordará de levar a noso querido Gonzalo, co seu respirador, con oxígeno, ao circo. Pensábamos todos que estábamos tolos, parece que en este momento hai máis tolos que están conseguindo que persoas con situacións moi graves, trasplantados de corazón, outro tipo de trasplantes, se podan mobilizar e non estén encadenados a unha cama. O seguinte punto, xa noutro eido que temos que tratar para humanizar os cuidados son o que chamamos a prevención do síndrome post-UCI. Estar nunha UCI non é algo de balde. Cando un está nunha UCI, lévase unha mochila para casa. Non sempre sobrevivir significa curarse, pero sempre estar nunha UCI supón que isto vai a ter consecuencias a corto e a largo plazo. É o que chamamos o síndrome post-cuidados intensivos, que é de unha descripción reciente, pero que é moi universal tamén, en donde hai uns factores de risco que temos que tratar de controlar xa desde o momento cero. Desde o momento que o paciente ingresa na UCI, teño que pensar que lle vai a pasar cando se vaya de alta. Algúns destos factores non son modificables, pero outros sí e dependen de nós. Evidentemente, temos que ter en conta os ámbitos psicolóxico, o ámbito físico, o ámbito cognitivo, e reconocer que cando un neno ou un adulto está nunha UCI, as repercusións a longo plazo non son só para el, para a súa familia, sino para o erario público e a sociedade en xeral. E tamén temos que ter en conta que hai pacientes que non van a sobrevivir estando na UCI, a pesar de todos os esforzos. E mesmo hai pacientes en donde o razonable non é intentar mantelos con vida. E en ese momento, os cuidados intensivos teñen que transicionar hacia algo moi humano, que son os cuidados paliativos e o proceso de falecemento ao final da vida, cando teña que ser nunha unidade, sea neonatal, sea pediátrica ou sea de adultos. En ese sentido, teño orgullo de decir que no noso grupo dirixiu dúas tesis doutorales, unha delas por a enfermera Carmen Ágara Tuñas, que é a xestora da nosa unidade e profesora na nosa facultade, que no ano 2020 leu a súa tesis de doutoramento chamado Aspectos éticos no final da vida dos nenos, modos de falecemento e actitudes de adecuación das terapias. Foi unha tesi pionera con compendio de publicacións internacionales que aportaba algo que non se coñecía en aquel momento. O mesmo podemos decir da tese defendida no ano 22 por Emilio Rodríguez Ruiz. Ele é un compañeiro da UCI de adultos do noso complexo hospitalario, cuya tesis foi Humanización en cuidados intensivos, aspectos éticos para manejar os pacientes graves, modos de falecemento, percepcións da familia. É un tema moi relevante que é o desasosego moral, conhecido como moral distress, entre os profesionales sanitarios. Pois ben, non vamos falar destas dúas teses, simplemente quero presentar un dato concreto, e a evolución nos modos de falecer dos pacientes nunha UCI. Tanto en nenos, a tesis de Carmen Agra eran todas as UCIs españolas e a tesis de Emilio é do noso hospital, se ve na liña azul como o modo de falecemento porque intentamos reanimar un paciente e non o conseguimos, cada vez é máis raro. En este momento, e en outros países ainda máis que en España, máis do 80% das persoas que falecen nunha UCI falecen ou ben porque se diagnostica unha morte cerebral ou ben porque hai un acordo de adecuación de terapias ao final da vida. Por lo tanto, falece, vamos a decir, dunha forma programada e mesmo programable. E isto é moi importante porque non se pode facer de cualquier forma. Isto nos exixe aos profesionales intensivos que estábamos enfocados no aspecto heroico, salvar a vida, centrarnos no aspecto humano de conseguir que ese paciente fallezca nas condicións máis humanas posibles. E iso non só se pode facer despois dun proceso
de toma de decisións compartidas co paciente, moitas veces, por plans de cuidados anticipados ou a propia familia, en donde, por suposto, non podemos abandonar os pacientes, temos que seguir facendo control dos seus síntomas físicos, temos que incrementar o soporte de necesidades emocionais e espirituais, temos que facer cuidados protocolizados de calidade, temos que permitir o acompañamento ata o final e mesmo despois do final nos facemos un seguimento dos nenos que fallecen na nosa unidade e, por suposto, temos que ter experiencia, conhecimento e formación para adecuar eses tratamentos da forma máis humana. Finalmente, o último punto somos os profesionais. E por que a humanización dos cuidados ten que ver con coidar os profesionais? Porque xa antes do COVID, e no COVID se observou como este tipo de traballo estresante, moi demandante, donde a veces hai situacións de conflitos éticos, donde hai desasosego moral, donde a veces hai esgotamento profesional, o que chamamos o síndrome do profesional queimado, o síndrome de desgaste profesional, síndromes de estrés protraumático e mesmo trastornos psiquiátricos, fan que moitos ou algúns destes profesionales moi capacitados abandonen o seu posto de traballo, co que eso supón que vamos a tardar anos en ter outros profesionales igualmente capacitados para atender igual de ben a estes pacientes. Por lo tanto, é esencial, se queremos humanizar os cuidados, poñer en marcha estrategias que estén orientadas ao autocuidado destes profesionales e a mellorar tanto o seu modo como as condicións de traballo nas UCIs. Ben, que pode aportar a universidade en isto? Eu propoño aquí que a nosa universidade sea o faro e o foro para humanizar os cuidados, en un sentido amplio e transversal. Todas as disciplinas que se ven aí, non só a medicina e a enfermería, todas as disciplinas que están aí, que son grados da nosa universidade, que teñen xente que se está formando e que serán os profesionales do futuro, poden aportar moito en humanización, poden aportar as persoas que saben de inteligencia artificial, poden aportar os expertos en comunicación audiovisual, poden aportar os bioéticos, poden aportar os farmacéuticos, economistas. É dicir, que na universidade temos experiencia, coñecementos e habilidades para aportar moito na humanización dos cuidados. E, señor rector, a súa disposición estamos, equipo rectoral, a súa disposición nos poñemos, señor gerente do hospital, xa sabe onde estamos, para aportar o que faga falta neste sentido. E quero rematar dando outra vez as gracias, tanto de parte da nosa facultade de enfermería, como de unha forma especial dos pais dos nenos que saliron en esta presentación, que de forma voluntaria e mesmo pedíndonos querían que as súas imaxes salieran aquí, que as súas historias fueran contadas, aunque fueran moi brevemente aquí, porque eles queren que toda a sociedade sea consciente das novas necesidades existenciales e de como persoas con discapacidades, con patologías crónicas complexas ou mesmo que van a falecer, pois necesitan o apoio de todos nós para que eso sea xa da forma máis humana posible. Moitas gracias. Moitas gracias, profesor Antonio Rodríguez, por esta magnífica lección de humanidade. Tomamos nota. Vicerreitoras e vicerreitores, secretaria xeral, profesor Antonio Rodríguez Núñez, presidente do Consello Estudantado, Andrés Couso, xerente, membros do equipo de goberno e personal directivo da universidade, e reitores, Villares, Barro, Casares e Viaño, valedor da comunidade universitaria, decanas e decanos, saludo especial para a nosa decana de enfermería, que é protagonista nesta xornada de inauguración deste curso 24-25, directoras e directores de departamento, membros do Consello Social e do Consello do Estudantado, presidenta do Consello da Cultura Galega, presidente do Consello Económico e Social, arcebispo de Compostela, xerente dos Sergas, deputado autonómico, membros das corporacións municipais de Compostela e Lugo, presidente
da Axencia para a Calidade do Sistema Universitario de Galicia, xerente do Sergas, presidente das Reales Academias Galega e da Academia Galega de Farmacia, subdirectora xeral de Promoción Científica e Tecnolóxica, xerente da Área Sanitaria de Santiago e Barbanza, membros das Forzas e Corpos de Seguridade, profesorado, persoal técnico de xestión, administración e servicios, estudantado, donas e señores. Sinalaba no meu discurso de inauguración do curso pasado que se ían cumprir 100 anos dende que Luisa Cuesta Gutiérrez fixera os seus estudos de Dereito na nosa universidade, sendo a primeira muller en matricularse neses estudos logo do seu traslado á nosa cidade para dirixir a Biblioteca Universitaria e despois de ter estudado Filosofía e Letras en Valladolid, así como de ter superadas as probas para acceso ao corpo de bibliotecarios. Sumábase a outras pioneiras no ámbito da farmacia, Manuela Barreiro Pico, ou da medicina, Elisa e Ximena Fernández de la Vega, nestes estudos que ata 1922, en que se incorporan Filosofía e Letras, sección de Historia, e Ciencia, sección de Química, eran os únicos que compoñían a oferta formativa da nosa universidade. Tiveron que pasar 100 anos dende que Luisa Cuesta se convertese nunha das 5 primeiras mulleres en obter un título de Dereito en España, ata que outra muller licenciada tamén na nosa Facultade de Dereito, Isabel Perelló Domenech, fose a primeira en acceder á presidencia do Tribunal Supremo e do Consello Xeral do Poder Xudicial. Un longo camiño cheo de dificultades para a igualdade de dereitos con protagonismo das nosas pioneiras das que sentimos tanto orgullo. Se a eso engadimos que outro ex-estudante de Compostela, Cándido Conde Pumpido Tourón, preside o Tribunal Constitucional, podemos lícitamente sentirnos reconfortados co papel protagonista que o estudantado egresado na nosa alma mater compostelá está a desempeñar na cúpula xudicial, o que di moito e ben do traballo aquí feito. Neste curso que agora empeza temos outra efeméride de relevancia, na que tamén é protagonista Luisa Cuesta Gutiérrez, xa que se cumprirán 100 anos dende que o 27 de outubro de 1924 se convertese na primeira muller en impartir unha clase na nosa universidade. E máis, podemos dicir que foi a primeira muller docente na Universidade Española en obter unha remuneración económica en igualdade de condicións aos homes. Non esquecemos que Emilia Pardo Bazán tomara posesión o 26 de maio de 1916 da súa cátedra de literatura contemporánea de linguas neolatinas, se ben por un procedimento especial previsto na Lei Moyano que dispensaba do título de licenciado para certas cátedras vinculadas aos estudos de doutoramento. Nin tampouco esquecemos que a mesma Luisa Cuesta fora nomeada auxiliar interina, eso sí, gratuita, na Universidade de Valladolid para o curso 1918-1919. En Santiago, Luisa Cuesta pasaría a recibir 2.000 pesetas por materia impartida, que era o habitual daquela época. É de xustiza recoñecer, como se merece, e así tentaremos de facelo ao longo deste curso, a quen foi quen de abrir esa porta pola que logo irían transitando outras, particularmente neses 5 anos de ensoños, nas verbas de Delgado Gurriarán, que precederon aos 3 de morte cos que se pechou violentamente e por moitos anos esa entrada. Hoxe empezamos un novo curso académico no que contamos con 4.881 alumnos de primeira matrícula para un total de 4.709 prazas ofertadas. E inda que é certo que hai algunhas prazas vacantes nunhas poucas titulacións, temos unha taxa de ocupación do 103,6% como consecuencia de algunhas matrículas por enriba da oferta naquelas titulacións con máis demanda. Confírmase así un incremento sostido na matrícula en ambos os campus da universidade. O estudantado de primeira matrícula dos campus de Compostela incrementouse dende 2018 nun 11%,
mentres que o do campus de Lugo incrementou a cifra nun moi salientable 48%. Fronte ao curso pasado, temos un incremento de 92 estudantes máis en Lugo e 103 máis en Compostela. Eses datos, xunto con outros como taxas de demanda, notas de corte, estudantes matriculados como primeira preferencia, permítennos afirmar o axeitado da nosa oferta docente, así como a capacidade da universidade para atraer estudantado tanto galego como de fora de Galicia. Porén, non podemos obviar a ameaza que supón a crise demográfica que se acentuará a partir de finais desta década e que é un dos grandes retos que temos por diante as universidades. É posible que algo tivera que ver neste incremento de matrícula deste curso a implantación dun réxime de bonificación dos prezos públicos universitarios do 95% para aqueles estudantes de primeiro curso que tivesen feito as probas de avao en Galicia ou para os de continuación de estudos que superasen unha porcentaxe mínima de créditos dependendo do ámbito dos seus estudos. Como universidade, sempre estaremos a favor das medidas que favorezan o acceso á universidade de todas as persoas con independencia da súa condición social ou económica e estas bonificacións van nesa liña ao tempo que siguen unha tendencia focalizada no centro e norte de Europa, particularmente en países como Alemaña, Austria, Dinamarca, Suecia, Noruega ou Finlandia, entre outros, nos que, cuns matices ou outros, téndese a gratuidade dos estudos universitarios. Non obstante, os prezos dos públicos universitarios, particularmente en comunidades como a nosa, na que eran dos máis baixos do Estado, lembremos que se situaban entre 591 e 835 euros por curso, segundo o tipo de estudos, non eran o principal obstáculo económico para acceder ao ensino superior. Como moi ben nos acaba de salientar o presidente do Consello do Estudantado no seu discurso, os custos de residencia, materiais para o estudo e a vida fora do domicilio familiar seguen a ser condicionantes moi destacados para o acceso aos estudos superiores en igualdade de oportunidades. Por iso, sigue a ser necesario un sistema de bolsas e axudas ao estudo crecentes por parte do Estado que benefician, no caso da nosa universidade, a case que o 50% do estudantado de grao. Cando se fala de incrementar o financiamento público do ensino superior ata un 1% do Produto Interior Bruto en 2030, como establece a Lei Orgánica do Sistema Universitario Español, hai consenso en que unha parte importante dese financiamento adicional debe reforzar o sistema de bolsas. Ademais das cuantías e importe total das bolsas, o incremento de algunhas das partidas do custo do estudantado, especialmente da vivenda, aconsella a revisión para incrementar os niveis de renta que permiten beneficiarse de cada unha das modalidades das axudas, como se acaba de anunciar. Pero aínda así, somos conscientes de que o problema do aloxamento universitario, de forma xeral, pero moi especialmente en cidades cunha forte presión turística como esta na que nos atopamos, ten acadado unha dimensión que fai que a súa solución requira de medidas que van máis alá do sistema de bolsas e axudas. A nosa universidade convoca 910 prazas nas residencias propias cuns prezos establecidos en función dos niveis de renda e que para o tramo inferior permite acceder a un cuarto por 46 euros se é doble ou 62 se fose individual, sendo, ademais, o criterio económico determinante para acceso ao sistema de residencias. Se a esta oferta propia da universidade se engaden as prazas de residencia ofertadas por colexios e residencias adscritas e conveniados coa universidade, a oferta achégase a 1.800 cuartos, o que nos sitúa tanto polas plazas de residencia propias como polas vinculadas, como unha das universidades cunha maior ratio de prazas de residencia por estudantes matriculados do sistema estatal de universidades. Aínda así, somos conscientes de que a solución deste problema non pode recaer en exclusiva na universidade,
polo que se fai precisa a colaboración das distintas administracións, cada unha dentro do seu ámbito de competencias, para mellorar a oferta de solucións habitacionais para o noso Estado. Ademais da vivenda, tamén nos preocupa que o custo doutros servizos como os de mantenza podan ameazar a continuidade daqueles estudantes cunha situación económica, social ou familiar de necesidade ou que non dispoñan de outro tipo de axudas. Por este motivo, convocamos 1.040 bonos de mantenza que cobren 80 menús cada un por un importe superior ao medio millón de euros para atender estas situacións de especial necesidade. E, ao mesmo tempo, imos reforzar o servicio de atención psicolóxica para o estudantado, unha vez que comprobamos a alta demanda e necesidade deste servicio. Teríamos que ir pensando que, máis alá destas iniciativas puntuais das universidades, sería moi convinte artellar unha solución de carácter xeral na liña da que se acaba de implantar en Portugal, contando coa colaboración do Estado, no noso caso comunidades autónomas, a propia universidade e os colexios profesionais. Ademais de mellorar os resultados nos estudos universitarios, estaríamos tamén mellorando a saúde mental da nosa sociedade. Todas estas son accións coas que estamos comprometidos, que van na liña demandada polos representantes do estudantado, como aquí tivemos ocasión de escoitar, e as que estamos a destinar recursos propios da universidade para asegurar a igualdade de oportunidades, peza clave para que a universidade siga a ser ese ascensor social do que moitos nos temos beneficiado. Tamén relacionado coa saúde da cidadanía e particularmente cos cuidados intensivos e paliativos, vimos de escoitar a suxerente lección maxistral do profesor Antonio Rodríguez Núñez en representación da nosa Facultade de Enfermería, a quen lle correspondeu por turno rotatorio o protagonismo neste acto solemne de inauguración do curso. A súa aposta pola humanización dos cuidados neses momentos críticos materialízase na frase de Cecconi que el fai súa e que seguro a todos nos soa especialmente ben. Nos cuidados intensivos o máis importante non é tecnoloxía, senón os pacientes, as familias e o equipo asistencial. En definitiva, as persoas. E recollo tamén o reto que supón para a universidade, porque se isto é importante, temos que incluir as competencias precisas nos nosos programas formativos para facer posible esa humanización, tanto nos graos como na formación especializada e con carácter transversal nos distintos ámbitos de coñecemento como el nos ten sinalados. Se miramos cara adiante, este curso 2024-2025 que hoxe inauguramos formalmente na nosa universidade vai estar marcado por 3 eixes centrais de actuación. O primeiro, polo desenvolvemento e aplicación do establecido na Lei Orgánica do Sistema Universitario Español, publicada en 2023. Atopámonos así, en primeiro lugar, coa adaptación demandada no réxime do noso profesorado asociado, que ve limitada a súa adicación a 120 horas por unha banda e, por outro, para pasar a converterse en figuras con contrato indefinido. Aínda que na recente modificación da LOSU se ampliou ata 2028 o prazo para a posta en marcha destas medidas, e grazas a que a nosa universidade fixo un uso racional e comedido destas figuras, estamos en condicións de ter completamente regularizados todos os contratos, tanto na súa dedicación como na súa duración, a finais deste mes de setembro, sendo a primeira universidade de España que completa este proceso. Como seguramente coñecen, o Goberno puxo en marcha o Plan Integra, para cubrir conxuntamente coas comunidades autónomas os custos das prazas de axudantes doutores precisas para atender tales cambios de dedicación. A nosa universidade correspóndenlle 53 prazas, 32 financiadas polo Estado e 21 pola comunidade autónoma. Confiamos en que, sen demorar o proceso, poidamos asinar canto antes o convenio correspondente e imputar ao mesmo parte das prazas creadas na planificación ordinaria como as que se doten na planificación complementaria
que se aprobará previsiblemente neste mesmo mes. Tamén dentro do programa de desenvolvemento da Lei Orgánica do Sistema Universitario temos que enmarcar o proceso de reforma estatutaria que debe rematar antes do transcurso de 3 anos dende a súa entrada en vigor, é dicir, antes do 12 de abril de 2026. Con este obxectivo, poremos en marcha de xeito inmediato o procedimento para a aprobación duns novos estatutos que contemplará os seguintes pasos de acordo co disposto nos estatutos actualmente vixentes. En primeiro lugar, por parte do equipo de goberno, elaborarase un documento base inicial que se someterá a un proceso de información pública diante da comunidade universitaria. A vista das suxestións recibidas, someterase o documento á aprobación do Consello de Goberno, do que xurdirá, no seu caso, como anteproxecto. Ese anteproxecto será remitido ao claustro e será debatido, e no seu caso, modificado, pola Comisión de Desenvolvemento Estatutario, que aprobará o proxecto de estatutos. E ese proxecto de estatutos será sometido a emendas, debate e, finalmente, aprobación polo Pleno do claustro universitario. Tras o control de legalidade que lle corresponde á Xunta de Galicia, os novos estatutos deberían ser publicados e entrar en vigor. Mais alá de algunhas modificacións que veñen directamente impostas pola lei, na medida en que desaparece a conformación uniforme común para todas as universidades e se deixan amplos ámbitos de decisión a cada unha delas, ábrese unha oportunidade para que, atendendo ás peculiaridades da nosa, poidamos decidir sobre cuestións importantes referidas á súa organización que van dende a composición dos órganos de goberno ata as estruturas que conforman tanto nos aspectos docentes como na investigación. É unha gran ocasión para decidir se queremos ser unha universidade de facultades, que parece ser a peza esencial da nosa actividade docente, ou de departamentos, ou se na organización da investigación procede manter a dualidade de institutos e centros ou optar claramente pola fórmula que se considere como máis operativa para o mellor logro dos resultados. Unha segunda liña de actuación para este curso terá que ver coas titulacións. Dunha parte, a revisión da normativa autonómica, particularmente no que ten que ver co número mínimo de estudantes por titulación, e doutra, coa necesaria posta ao día do mapa de titulacións, tanto na oferta máis tradicional de graus, máster e doutoramento, como na implantación das novas modalidades de microcredenciais que están chamadas a xogar un papel central na formación de recualificación ou formación ao longo da vida. A terceira das prioridades deste curso vai ser facer realidade algún dos grandes proxectos de infraestructuras que nos temos marcado como obxectivo no plan aprobado polo claustro universitario e polo Consello de Goberno e incorporado como tal no recente aprobado Plan Estratéxico. Mencionarei somente dous deles. En primeiro lugar, e como obxectivo absolutamente prioritario, precisamos pechar o cadro financeiro plurianual que nos permita licitar sen máis demora a fase 1 do proxecto da Cidade da Saúde, que se corresponde cos espazos destinados á docencia teórica e práctica e tamén os dedicados á xestión e goberno da nosa Facultade de Farmacia. Para completar este cadro, ademais dos fondos xa comprometidos do Plan Especial de Infraestructuras, dotado pola Xunta, dende a Universidade propuxemos diversas fórmulas que van desde aportacións directas da propia comunidade autónoma ata outras centradas en operacións de crédito da Universidade, sexa con anticipos autonómicos ou con outras modalidades de endebedamento ou refinanciamento da débeda actual. Este recurso ao crédito é posible polo rigor e exemplaridade demostrados ao longo destes anos na xestión dos recursos nos que temos amortizado máis de 17 millóns de euros ata deixar reducida a débeda actual a 12 millóns. O outro proxecto tamén prioritario ten que ver co traslado da Facultade de Formación do Profesorado ao campus universitario, operación para que se conta coa achega financeira da Consellería a cambio da cesión do inmoble actualmente ocupado pola facultade. Tamén aquí o obxectivo é acelerar a licitación para así poder iniciar canto antes as obras. Vou rematando xa. Compre salientar que mentras iniciamos o curso con normalidade en Compostela,
En Gaza, máis de 630.000 estudantes non regresarán ás aulas de institutos e universidades. Algúns porque foron vítimas dun xenocidio injustificable e que segue a ser unha vergoña para toda a comunidade internacional. Outros porque os seus institutos ou universidades foron destruídos noutro acto de barbarie inexplicable. Tampouco en Ucraína se puido iniciar o curso con normalidade. O primeiro día de clase, coñecido como Día do Coñecemento, desenvolveuse en varias localidades baixo ataque de armas rusas e nas zonas máis próximas ao frente búscanse fórmulas non presenciais para evitar os riscos da guerra. Ademais de redobrar dentro das nosas capacidades as medidas de axuda directa ás vítimas destas catástrofes humanitarias, é o momento de reclamar o alto fogo, que cese o xenocidio e a guerra para que calquera persoa en calquera parte do mundo poida vivir e formarse en paz. Dixen. Laudeamos.
inaugurado o curso académico 2024-2025 na Universidade de Santiago de Compostela. Prego a secretaria xeral que organiza a procesión de saída.